Información á Muller do Concello de Barbadás. Este centro abriu as súas portas en xaneiro do 2019, máis ou menos. Este CIN é atendido por un grupo de grandes profesionais, que é unha técnica de igualdad, que tamén é a directora do CIN, un asesor xurídico e unha psicóloga, que, por suposto, son os que atenden de primeira mão as mulleres que entran pola porta. O Centro de Información á Muller é un servicio de información dirixido a mulleres e persoas do colectivo LGTBI. Dende o CIN, préstase asesoramento a nivel psicolóxico, xurídico e social. En concreto, dende a área social, prestamos información, asesoramento, orientación cara a outros recursos ou derivación a outros servicios, de ser o caso. A maiores da atención directa, dende o CIN tamén programamos actividades ao longo de todo o ano, actividades dirixidas á poboación en xeral ou tamén a grupos máis específicos, coa finalidade de traballar con toda a cidadanía cuestións de prevención de violencia e actuacións ou actividades en prol da igualdade. Dende a asesoría xurídica do CIN prestamos información ás mulleres en materias moi diversas, non só en materia de violencia de xénero, senón tamén outras como dereito laboral, seguridade social, dereito de familia, divorcios, protección de menores, moi diversas materias. E non só as mulleres, senón tamén o colectivo LGTBI e asociacións diversas que nos requiran ese tipo de asesoramento. Dende o Servizo de Atención Psicolóxica do CIN atendemos a mulleres e a calquera outra persoa do colectivo LGTB que se atopan nunha situación de vulnerabilidade que precise acompañamento emocional e psicolóxico. Ademais, ofrecemos un espazo para un encontro grupal donde abordar temas relacionados coa saúde integral, co benestar emocional, donde poñer en común se se precisan os malestares e poder achegar e compartir recursos para a xestión e autorregulación destos malestares. Ademais, puxemos a andar un programa que se chama Vente Encontrar, que é para o encontro grupal e para poder traballar de xeito grupal temas relacionados coa saúde integral, unha oportunidade para parar, para encontrarse con outras persoas e no que poder por compartir e intercambiar estrategias e recursos para a autorregulación emocional, para a xestión dos malestares, en definitiva para a convivencia e para poder encontrarnos o máis a gusto posible. Se sientes que te atopas nunha situación de vulnerabilidade complicada, complexa, na que te este costando xestionar os malestares, ou se sabes de alguén a quen lle pode interesar, este é un recurso público a disposición de toda a comunidade ao que podes asistir se o precisas. Por iso te convido a participar dos obradoiros grupais Vente Encontrar, un espazo para a convivencia e os autocuidados. Este servizo é unha forte aposta do Concello de Barbadás para dar cobertura a todas as necesidades das mulleres. Bueno, así que xa sabes, estamos aquí para o que precises. Non deixes de exercer os teus dereitos polo seu descoñecemento. Acude ao CIN. O noso teléfono de contacto é o 988 22 22 51 ou a través do enderezo electrónico igualdade@barbadas.gal.